Lugo, do Consello Local e do Consello Comarcal. Pois faremos unha compra no Mercado da Terra que se celebra todos os martes no Mercado Municipal do Concello de Lugo, e a partir de aí desenvolveremos unha campaña de importancia que é consumir produtos locais. Da campaña do medio ambiente deste mes faremos diferentes propostas, entre elas un roteiro que celebraremos o día 9 en Baralla, na parroquia de Neira de Rei, e concretamente no Val de Neira. Exemplos de megaminería, como dicía, poden ser Corcoesto, A Limia, Cartelle ou Castrelo de Miño. A nosa comarca está afectada neste momento por un proxecto mineiro para extracción de ouro, cobre, plata, zinc e chumbo, e que afectaría, como tamén dicía Alex antes, os concellos de Baleira, Fonsagrada, Baralla de Ferreán. Serían en total unhas 396 cuadrículas mineiras. Creo que cada cuadrícula son 30 hectáreas. Trátase, como os comentaba, dunha explotación mineira a ceo aberto para extracción de minerais. Decir que as zonas afectadas viven de producións vinculadas á agricultura e á gandeiría, a pequena industria e o comercio que tamén subsiste alrededor da actividade do sector primario. Estas zonas forman parte de dúas reservas da biosfera e dun LIC, que é un lugar de interés comunitario. Decir que por cada kilo de ouro extraído, ademais de consumirse 128 kilos de cianuro no proceso, sineraríanse 4.000 toneladas de residuos e escombros que conterían 200 kilos de arsénico, que temos que facer un chamamento á sociedade e ás administracións públicas que teñen responsabilidades nestas cuestións, a Xunta de Galicia en concreto, para que non siga vendendo o noso país a parceliñas, que parece máis ben que é o que está facendo este goberno da Xunta, desmontando e vendendo Galiza a cachos.